O pobo catalán está a loitar diariamente e sen descanso pola liberación dos presos políticos e a determinación do seu propio futuro como nación independente. Como xa non quedan motivos para deslegitimar esta loita, hai que inventalos ou crealos, e disto vimos falar. O argumento da condena da violencia é unha falacia neste escenario e imos explicar por qué. En primeiro lugar, porque é o propio Estado español, a través da policía, quen ataca aos manifestantes dunha maneira desmesurada e provocadora. Ante un inimigo superior en forza que ataca ao pobo, é lóxico que este se defenda. Porén, ninguén fala destes ataques policiais como violencia, xa que é o Estado quen decide que violencia é lexítima e cal non, e mesmo que é a violencia. Por outra parte, tampouco nos fixamos na violencia institucional, que, aínda que está moi ben camuflada, é exercida en moitísimas esferas para asegurar a continuidade e non cuestionamento do Estado español como unha unidade. A xustiza, que recolle leis inamovíveis que protexen ao sistema, maila non ter sido renovada despois do franquismo e non existindo unha división de poderes real. A educación, que nos ensina como pensar e que pensar, ignorando a historia e existencia das nacións e centrándose no ideario español. Os medios de comunicación, que manipulan e escollen con cuidado que información transmitir e cal non. A desinformación imposta sobre a cidadanía respecto ás exixencias históricas e problemáticas das nacións en Estado, que favorece que se ridiculicen e cuestionen os movementos independentistas como catalán, galego ou vasco. O panorama político actual, que na súa meirande parte criminaliza este tipo de discursos até a saciedade, a enorme criminalización que sofre o independentismo e calquera movimento que cuestione a unidade e o funcionamento do Estado español por parte de todos os axentes anteriores e moitos outros. Esta criminalización tenta non só frear a actividade destes militantes, senón tamén crear unha conciencia cidadá de rexeitamento e aceptación da ideoloxía dominante. É por iso que deslegitimar a loita catalá, acusando-a de violenta, é ignorar conscientemente a violencia estatal. Autodefensa sempre, creando redes, entendendo como funciona e que problemática sofre o noso país, defendendo que non queremos pertencer a un Estado que nos asoballa, e cando sexa preciso, resistindo na rúa. Avante a loita dos povos! No te des tornar.